E hoxe tocalle o turno aos a cacharrada, pura e duramente. A charla vaina impartir Aldara Ricorrey, que é a conservadora restauradora do noso equipo. Aldara, bueno, a verdade que non hai que presentala, porque ten un currículum, con perdón, de la hostia. É unha persoa cun percorrido profesional super amplo, tanto en Galicia como en outras partes de Europa. E o falábamos antes que como quería que a presentase, e dixo que como unha persoa simpática, efectivamente, é unha persoa simpática, é unha grandísima profesional que nos vai a acercar a un mundo realmente pouco coñecido, que é o tema de restauración, conservación, e sobre todo de restauración, conservación aquí en Santa Clara con coas 8.000 pezas que nos apareceron e con todas esas estruturas. Nada máis, deixo vos con ela. La. Boas. Son Aldara, vos vou a falar un pouco do que foron os traballos de restauración e conservación durante os traballos de arqueoloxía que se fixeron aquí no convento. E vou a ir un pouco por enriba de todos os materiales que se foron tratando. Quería facer un pouco de énfase na fase de restauración e do especial deste traballo, que é que non é moi habitual contar con restauradores en campo. Os hai, evidentemente, pero non é algo habitual que un restaurador figure como unha plantilla fixa en campo, e é de agradecer pois, que contasen conmigo na empresa, o director, e porque podemos fixarnos e facer énfasis no que é o tratamento dos materiais en esta fase de conservación, que é moi importante, que dende o momento no que aparecen ata o momento no que se entregan no museo. Normalmente, sin a presencia dun restaurador ou dunha manipulación correcta destes materiales, o seu deterioro para conseguir unha estabilización estes mesmos nas novas condicións ambientais nos que se van a topar, as alteracións van en aumento e se chegan a entregar nos museos en unhas condicións que non son as máis adecuadas. En este caso, pudimos permitirnos o luxo de atopar os materiales, intentar estabilizarlos desde ese momento do seu achádego ata que os entreguemos no museo, co cual a súa alteración vai a ser mínima. Esperemos. Cales son os nosos objetivos? Pois os nosos objetivos foron eso, estabilizar os materiais, que sufran o menor número de alteracións posibles desde o momento nos que nos os atopamos, garantir que os contextos nos que aparecen estes materiales se manteñan e nos aporten unha información máis alá do que é o propio material, sino que nos dé información de onde aparece, con que aparece e moitas outros datos que podemos obter a partir de obtención de analíticas, realizar analíticas de algúns restos que poden aparecer depositados ou das mostras que aparezcan en eses contextos. E logo, outro objetivo é procesar ese material dun xeito adecuado para que o seu embalaxe e a súa entrega sexa áxil para o seu acceso e futuros investigadores podan acceder a ese material dunha forma rápida e organizada, ca máxima información posible. Vamos a falar dos traballos de campo. Primeiro, cando comenzamos os traballos de excavación, nos que falaremos agora, en primeiro lugar, dos materiais petro, entre os cales están as laudas que estaban situadas no claustro, o enlousado tanto no interior e exterior do torno, ou o enlousado que estaba no refectorio vello. Para estes traballos, contamos que a presencia de canteiros especialistas, o cal facilita moito o traballo, porque como restauradores non sabemos as alteraciones que poden ter os materiales, como deben de ser tratados, pero a manipulación destes materiales non hai ninguén que os poda conocer mellor que un canteiro. Co cual, procedimos a este levantamento xeolocalizando primeiro todas as coordenadas de cada unha delas para poder ter as súas coordenadas e a súa localización exacta,
E procedeuse a eliminación de todo do cemento co que estaban selladas e precintadas ao chan, e logo foron levadas ao seu lugar de almacenaxe provisional, que está nunha das estancias de aquí do convento de Santa Clara, en función de ver que o que se vai a facer con elas nun futuro, esperemos, non moi lonxano. Para elo contamos con eso, xa dixemos, cos canteiros, pero tamén co apoio, que isto é algo que eu considero moi especial en esta excavación, co apoio directo e a participación activa do museo, que en todo momento nos aportou materiales, así como asistencia técnica, nos que os seus restauradores viñan a darnos o seu asesoramento sobre a manipulación e tratamento destes materiales. E como vedes, esta grúa tamén foi aportada polo museo, a paletización, recomendacións a todos os niveles. Tuvimos ese diálogo constante que é de resaltar e salientar, que é moi de valorar en este tipo de traballos. Non sempre hai este diálogo e esta interacción. Bueno, as laudas foron etiquetadas, paletizadas e foron un pouco evaluadas o seu tipo de alteraciones que estaban sufrindo, que sufriran ata ese momento. Podemos ver como estaban embebidas en cemento, este produxo a aparición de sales, están parcialmente cubertas por este material, foron perforadas, reutilizadas, é dicir, sufriron alteraciones varias durante os anos de ocupación do lugar. Xa no refectorio vello, a situación é diferente. Non tuvemos que xeo referenciar o enlousado, pero sí que consideramos que o ser unha estancia tan relevante dentro do convento, unha estancia onde hai pinturas murales, onde é un chan que está moi traballado, podedes ver que hai unha retícula moi regular con gravados nas pedras, facendo unhas cuadrículas casi perfectas. E o chan está colocado, as lousas están colocadas sin morteiro, é dicir, están encaixadas unha a unha a oso, sin ningún material entre medias. Entón se decidiu que estas pedras, ao ser levantadas para poder facer traballos de excavación baixo elas e poder ver que o cali podía aparecer, iban a ser numeradas e registradas unha a unha para que, no caso de que fosen repostas nun futuro, pudesen ser colocadas exactamente no seu lugar original. Bueno, podes ver, pois en un mapeado elaboramos eso, hai tres sectores, fomos numerando peza a peza, foron logo almacenadas, e todo isto está debidamente organizado e será entregado, toda esta información será entregada ao museo no momento no que se entregue os informes valorativos e a entrega dos materiais. Bueno, podes ver que eso, que os traballos de levantamento destes materiales, pois eso, foron cuidados, foron situadas sobre palés para que non tuveran contacto directo ca humidade, e eso, vedes as etiquetas en cada unha delas. Como xa dixen, contamos co personal e con maquinaria precisa en todo momento. Aquí está o restaurador do museo, que en todo momento tamén estuvo presente e foi partícipe e se ofreceu para calquer tipo de consulta. Unha vez levantadas as laudas, atopamos, se nos viu encima a posibilidade, que xa contábamos un pouco con ela, pero se certificou que había enterramentos dentro do claustro. Entón, agora vamos a falar do que son os materiais orgánicos, dos osos, as madeiras e os téxtiles. Antes de empezar cos traballos, vendo que iban a aparecer este tipo de materiales,
buscamos habilitar unha das habitaciones que tuvesen as mellores condiciones posibles para poder almacenar e procesar este tipo de materiales. Os osos necesitan estar en un lugar moi estable, cun secado lento, que non haya variación de temperaturas moi bruscas. Entón, se decidiu que o refectorio novo sería o espacio ideal, tanto polas condicións ambientais como pola amplitude da sala. Como xa dixen, é moi importante, presencia de especialistas. A empresa que levou a cabo os traballos non escatimou en ningún momento en ter presentes especialistas de cada área que nos iba xurdindo. Entón, contamos ca presencia dunha antropóloga física que dará unha charla esta semana, creo, que traballamos en coordinación. Traballei eu personalmente, fomos dirixindo un pouco as necesidades de cada un, que cada un de nós tiñamos, sempre respetando e intentando manter o que era a información e o material nas mellores condiciones posibles. Bueno, como vedes, os enterramentos están na zona norte do claustro, que foi alterada por múltiples construccións que cortaron. Mira, como, a ver si vedes. Vedes estes cambios de coloración que hai. Estos son cada un dos enterramentos que hai. Aquí hai outro. Aquí habería un. E como foron construídas cámaras de respiración para a igrexa, para evitar humedades, e estas cortaron polo medio, arrasaron con parte dos enterramentos, tamén se crearon cangles. Entón, isto provocou que a conservación dos osos sufrise variacións ao longo do tempo no que estuveron ali enterrados. E así podemos ver que o seu estado non é o máis óptimo. A parte ósea mellor conservada serían os cráneos. Isto vai estar moito mellor explicado na charla que vai a dar a antropóloga, pero podo adiantar que eso, máis ben son improntas e formas óseas o que se acabaron conservando, co cual é importante ter a este especialista en campo que sexa capaz de ver, observar a disposición destos osos, ver as alteracións, enfermedades, calquer tipo, in situ. Porque unha vez os movésemos, toda esta información iba a desaparecer. Entón, procedimos o que era a protección durante os traballos de excavación, evitando o contacto directo do sol que entraba polo lateral, poñendo estas mamparas de tela, con planchas de madeira e ferro para non exercer presión sobre o sustrato, e intentamos incluso a posibilidad de facer extraccións en bloque, pero non funcionou porque o estado era tan malo. E aparte, se querían facer, tiñamos en conta que se querían facer moitos análisis sobre estes materiales, que calquera aplicación de un químico sobre eles para consolidálos iban a alterar estas análisis, estas analíticas, co cual valoramos que era mellor unha non intervención directa sobre eles. Asimesmo, os materiales que apareceron asociados a estes enterramentos, como por exemplo os alfileres que suxeitaban as roupas cas que foron enterradas e poseían en moitos casos algunhas mostras, pois foron limpiados aquí mismo no xacemento, foron eliminadas esas mostras e foron entregadas directamente a especialista que vai a proceder aos seus análisis. Co cual hubo moito dinamismo en canto a este tipo de traballo. Eu creo que foi positivo a hora das conclusiones e información que vamos a obter para na memoria final. Relacionado cos enterramentos, apareceron outros materiales orgánicos que non son moi habituales a topar aquí en chans galegos,
por culpa da acidificación do chan. Pero en este caso, pois tuvemos a sorte, tamén se dá a coincidencia de que apareceron todos dentro dos recintos construídos, co cual posiblemente as condiciones atmosféricas, a estabilidade era moito maior que no exterior, que non apareceu ningún resto orgánico. En un dos enterramentos podedes ver aquí un paladar, non sei se o vedes, os dentes. Aparecía unha cámara oca que estaba todo no contorno do cráneo. E podemos ver como salían restos textiles que intuímos eran un sudario, o sudario de enterramento de esta monxa. Procedimos a unha excavación en bloque e a unha extracción para ver como estaba mantido e conseguimos sacar, bueno, aparece, pero como podes ver non é un estado de conservación idóneo, pero conseguimos a súa extracción dentro dunhas condiciones bastante óptimas para ser en Galicia. Foi analizado prácticamente o momento, o día seguinte, se levou a facer uns análisis no microscopio electrónico e se observou que xa non queda nada de material orgánico, que todo está mineralizado, é dicir, é unha impronta do material orixinal. E, bueno, posiblemente sea un tecido orgánico de algodón ou de liño. E tamén nos apareceron madeiras, que prácticamente todas tamén están asociadas aos enterramentos. A excepción de estas, que apareceron nunha estrutura tamén no corredor, no ala oeste do claustro, e que a especialista María Martín viu a extraer para proceder a súa análise. Ah, quero decir tamén que o textil, o sudario, foi enviado inmediatamente ao museo. Nos non tiñamos as condicións idóneas para poder mantelo e consideramos que era mellor que fose o museo. O director chamou inmediatamente e o museo non puxo ninguna traba e o asumiu no momento e o puxo nas súas salas ou nos seus talleres de restauración nas mellores condicións posibles. Como podedes ver, algúns dos restos orgánicos de madeira aparecen tres restos de ataúdes que estaban localizados na porta no exterior do torno. Supoño que sería tamén polas condicións de humedade, temperatura e tamén pola posiblemente ser dos máis recentes enterramentos, pode ser, non? Foron limpiados, o seu estado de conservación non era moi bo, co cual se decidiu a súa limpieza, extracción de mostras e a especialista, como dixemos antes, fixo a súa recollida e procederá ao súa análisis e tamén dará unha charla informativa na que expondrá toda a información que obterá deles. Xa en canto que son os materiales inorgánicos en campo, que ven sendo máis o día a día da arqueoloxía habitual, nos sondeos podemos decir que en esta excavación apareceron cantidades abrumadoras de cerámica. Aquí temos un perfil no que esta unidade estratigráfica, pode dicilo o director que excavou, formou parte do traballo deste sondeo, é prácticamente cerámica. Podedes ver tamén un peixe de lítico que apareceu aí, pero eso, era bolsas, cubos de cerámica. A fragmentación da cerámica era moi grande e o seu estado era moi bon, o seu estado de conservación. Que fixemos para o tratamento deste tipo de materiales? Pois decidimos
Recoller o material en bandeixas, a pé de sondeo, telo todo organizado, separando por unidades estratigráficas e collendo o que ven sendo unha bolsa como unha unidade de registro. É dicir, a bolsa vai a ser a nosa referencia. Esa bolsa vai a ser xeorreferenciada, é dicir, nos aparece un conxunto de pezas de cerámica, collemos un punto de coordenadas no que aparece e todas elas, que son, foron unhas 450 bolsas en total, están todas xeorreferenciadas e localizadas dentro de todos os sondeos de xacemento. Todas estas bolsas que foron recollidas foron levadas a outra sala do convento na que montamos o noso laboratorio. Foi ali onde se traballou todos os materiales. Que favoreceu este ter un laboratorio a pé de xacemento? Que o material non foi desplazado, non xurden os típicos problemas de pérdidas de materiales, golpes, caídas. Foi separado por sectores e por tipos de material. Xa en este, aquí no laboratorio se foron separando metales, diferentes metales, porque metal, un ferro con un bronce pode xenerar alteraciones futuras porque xeneran pilas e vai en beneficio un metal do outro, o seu deterioro. Vidros, líticos, todos os materiales foron separados por tipo. Desta forma tamén era fácil o seu acceso. O material foi lavado, foi secado, cerámicas foron lavadas con auga normal, polo seu volumen era imposible permitirnos lavalo en outras condicións, pero si, por exemplo, os vidrios foron lavados cunhas soluciones de un de alcohol con agua desionizada. Os materiales que requerían un tratamento máis específico o levaron, foron sometidos a estes tratamentos. E logo, cada unha destas pezas, cada un dos fragmentos foi numerado, un a un. Cada un recibe un número. No caso das cerámicas, esa numeración é adherida á superficie cerámica. No caso de vidrios, metales, con superficies máis fráxiles e máis alterables, levan unha etiqueta física dentro da bolsa na que son embalados. Aquí tedes un exemplo. Durante o secado, sempre ca súa referencia de bolsa, de UE. E este é o contexto este que vos decía, que saliron cantidades inxentes de cerámica. Pois aquí temos un exemplo. Este tamén é do mesmo contexto. E logo hubo algunhas cerámicas que necesitaron tratamentos de urxencia, nas que os seus esmaltes, as súas superficies eran moi fráxiles e necesitaban de consolidaciones para poder fixar as decoraciones ou as superficies originales, pois se realizou a súa consolidación sempre no laboratorio de campo. E tamén se fixeron, pois eso, fixados de esmaltes que caían, limpiezas en seco ou en húmedo, pero sempre controladas no caso de que eses materiales estuvesen en un mal estado de conservación. Se realizou o seu fotografiado e logo se procedeu, en moitos casos, o que foi a adhesión dos fragmentos e unha montaxe das vasixas que pudemos ir observando a medida que fomos traballando. Entón, aquí tedes, pois, eso, a disposición fotográfica, logo unha disposición un pouco da composición original e por tipos, a distribución espacial previa, logo xa o que ven sendo as adhesiones definitivas e os dous cacharros unha vez restaurados. E como estes, temos moitísimos. Todos estes materiales, tuvemos a sorte de contar tamén con unha especialista en cerámica, que se chama María Luisa, que é especialista en cerámica moderna e que viu dende o primeiro día a botarnos unha man axudándonos o que eran as cronoloxías, tipoloxías,
cerámicas dándonos pistas tamén que axuda a hora da reconstrucción, porque ten un ollo, outro ollo a hora de ver composicións de pezas, formas que o mellor eu non estou afeita, pero o que digo, especialistas, os especialistas son moi importantes porque teñen, aportan unha visión e aportan información pois que eu como restauradora o mellor non teño. E por exemplo, temos un caso que fai pouco puntualizou, foi consciente destas cerámicas que non só son importantes pola procedencia, se veñen de China, como xa escoitaches na prensa, que temos cerámica procedente de moitos países, sino que tamén temos cerámicas que están feitas especificamente para as monxas de Santa Clara. Este motivo está no teito do coro baixo, xusto detrás desta sala, e temos dúas cerámicas que representan exactamente motivos das monxas clarisas. Aquí están o símbolo da Virxe María, máis os tres cravos, e, bueno, aquí temos o Jesus Christ, que ven sendo este motivo. Eu non o percibía, xa vos digo, viu María Luisa e foi capaz de ver este tipo de detalles. Os metais en esta excavación, pois a verdad non foron sacando o anel de ouro, que a verdad a nivel restauración para min é un luxo, porque o ouro non se altera, non ten ningún tipo de corrosión, non hai que facer ningún tipo de tratamento, pero si foi, é un material que é complicado de sacar porque tamén, sendo un sitio que estaba sendo tan visitado, podía xenerar curiosidade e non queres ter problemas a hora de que podan desaparecer algúns materiales. E este podería ser un dos casos, pero unha vez máis o museo colleu este material e o levou para as súas instalacións donde sí que estaba seguro. Temos ouro, bronces e ferros. Bronces, bueno, pues temos materiales que son de uso diario. Temos este, creo que ven sendo un fragmento de un incensario. E, bueno, algún embelecedor, non sabemos exactamente de que podería ser, si de alguna cobertura de libros ou de algún tipo de roupa ou hábito, algún peche de este tipo de prendas. Logo, toda esta información que fomos sacando ao largo da restauración e do tratamento dos materiales se plasma en unha base de datos. Que facemos en esta base de datos? Pois registramos as bolsas, como vos dixemos, onde metemos toda que apareceu en cada bolsa, onde foi atopada cada bolsa, con toda a información que corresponde a ela, os tipos de materiales que apareceron en ela, se foron sometidas a algún tipo de tratamento de restauración ou non, porque eso logo o museo ten que ter coñecemento deste tipo de información. Aparte, se engadirá un informe valorativo e de tratamentos de restauración que se realizaron sobre os materiales. E, bueno, pois un pouco se mete todos os datos sobre cada fragmento cerámico que aparece. E o final, que ven sendo o noso objetivo, é que ese material se entregue ao museo dun xeito estable, que este ben embalado, que sexa accesible, que para que poda ser estudiado en un futuro. E, polo tanto, nos facemos este tipo de embalaxes que nos que cada bolsa leva unha etiqueta ca información dos seus contidos e cada caixa, esas bolsas van separadas por tipos de materiales dentro de caixas que tamén están etiquetadas ca información dos seus contidos. Todos estes materiales serán enviados ao museo acompañados do que ven sendo a memoria e do inventario que acompaña con a información de especialistas dos tratamentos de restauración que foron realizados ao longo de todos estes traballos. E nada, bueno, pois
Moitas gracias. Este é o equipo de arqueólogos especialistas que formaron parte de este traballo. E nada, que, bueno, me gustaría eso un pouco decir que foi un traballo que de primeiras podía impoñer moito porque pola cantidad de materiales que podían aparecer en él, pero que contamos en todo momento con apoio logístico e humano que fixo todo moi fácil e moi agradable de levar. E, bueno, me gustaría tamén un pouco decir que sería positivo, ¿no?, aprendizaxe dun traballo deste tipo que non quedase en algo anecdótico, sino que pasase a ser algo habitual no día a día da arqueoloxía galega ter traballos deste tipo no que se conte con profesionais que cubran tantos aspectos profesionais. E nada, non sei, o sea, que non sei ni que tempo é. Moi pouco. Fun tan rápido que tiña medo de que tiña tantas cousas. Bueno, podedes ir a ver o partido de fútbol, polo menos. Bueno, non sei se tedes algunha pregunta ou algo, se queredes, non sei. Non, seguimos cos traballos de ahora mismo. Por exemplo, mira, ahora, como xa non teño esa presión, non sei se isto vai. Non. Bueno, ahora mismo estamos metendo o que é... Bueno, estamos traballando no que o inventario de materiales, metendo todos os tipos de cerámica, un pouco recollendo toda a información que ven en ela. Claro, tiña medo a estenderme tanto. De feito, me dixeron, non te estendas moito porque outras veces... Bueno, que fun eso. Me quedei corta. Pero bueno... Eso, estamos metendo todos os datos, se vai a facer un catálogo de pezas das máis significativas, máis relevantes e das que teñen pois detalles curiosos como teñen grafitis marcando pois o mellor as iniciales da monxa que era propietaria destos obxetos ou temos algunhas pezas, por exemplo, de porcelana en concreto que presentan restos de adhesivo e que son seña de que foron reconstruídas por elas mismas. Eran pezas que elas valoraban e que querían recompoñer e manter, querían reutilizálas. Entón, bueno, pois, logo temos tamén... Eso, vamos nas observaciones, iremos engadindo todo este tipo de información específica máis exhaustiva de cada peza. Por exemplo, co tema das moedas, como podes ver, estamos ahora mismo... Están baixo estudio de unha especialista numismática e hai tres que están ahora mismo, estou ahora mismo tratándoas. Cunha limpieza en seco, bueno... É un traballo lento porque tes que é un traballo manual baixo a lupa binocular, pero bueno, os resultados eu creo que son positivos, ¿no? O sea, aquí tedes o antes dunha moneda e o despois, ¿no? Pois ahora mesmo estamos traballando en 4 delas que foron seleccionadas polo director en función da localización a que foron atopadas, é dicir, se considerou que estas localizaciones, estes sondeos eran relevantes e non eran factibles de ser identificadas no estado de conservación no que nos apareceron, co cual estamos agora procedendo ao seu tratamento. E bueno, pois... Sí. Do orixen da cerámica, a diferente orixen de onde se fabricou, de onde procede. De onde procede, as procedencias. Sí, a ver. Moi chamativo a diversidade. Bueno, temos primeiro cerámicas comuns de uso diario e logo temos cerámicas de luxo, cerámicas que non tiña
todo o mundo e que posiblemente fosen cerámicas que pertenecían a monxas de clases altas que viñan aquí ca súas dotes e traían os seus axuares. Entonces, pues eso, aquí temos as típicas pezas asturianas, portuguesas, que son moi habituales de ver, que son do uso diario na cociña. E logo temos, pois, por exemplo, aquí temos pezas, eu creo que esta, este fragmento, por exemplo, é un sargadelos inicial, me parece, dos primeiros sargadelos que... logo temos, bueno, cerámicas portuguesas, cerámicas de Teruel, cerámicas andaluzas, moitas cerámicas andaluzas, tamén da zona de Cataluña, e logo en Europa pois temos británicas, temos belgas, temos alemanas, e, bueno, cerámicas chinas, pero máis alá do que é a orixe da cerámica tamén é que tipos de cerámica, no? De obxectos cerámicos aparecen. A ver, non é a miña especialidade, por iso digo que é importante contar cos especialistas que te aportan este tipo de información e que te dicen, pois, temos jícaras. As jícaras son as típicas copas que sirven para tomar o chocolate, un alimento que, o sea, non era habitual tomar o chocolate no século XV, XVI era cando, e que as monxas aquí en Santa Clara contasen con este tipo de axuares, de vasillas, pois é bastante significativo. O sea, nos aporta información sobre a importancia de ter pezas que non son habituales, que son de luxo, que son costosas. Tamén hai que decir que hai moitas que son imitaciones, non? Imitaciones de vasillas baratas que son feitas en outros alfares que son máis baratas, son máis económicas e que imitan as estéticas das que son máis costosas. Desas tamén hai presencia. E, bueno, eso, o importante de toda esta colección, eu creo que eso, que nos axuda a compoñer formas que nos van a axudar tamén, aparte de saber a riqueza destas mulleres ou o seu estatus, pois nos van a axudar a compoñer un pouco como vivían, que facían, que hai moitos barreños, pois o mellor, cal era a súa vida diaria, non? A que dedicaban o seu tempo mentre estaban aquí en clausura no seu día a día. E, bueno, estas son asturianas, sí, tamén. E non sei, hai algunha... Antiguas, non temos moito... Esperábamos de primeiras ter material medieval, pero non hai nada realmente... Podería haber algunha peza, pero non é algo significativo que te poda... Se todo, máis ben século XVII, no? Por aí, son así as grandes... O gran volumen de cerámica. E, non sei, algo... Como? De cerámica de todo que tú fales. Hai santito de aí, que o dito metal, o tal, pero hai que ver. Están agora estudiando as monedas e, bueno, se están facendo as analíticas tamén. Bueno, se van a facer analíticas dos osos en concreto, creo que se vai a facer algunha, me parece. E iso, bueno, pues nos vai a aportar este tipo de datos, ¿no? Pero, bueno, me mandaron algún dato hoxe pola mañán de algunhas monedas e podemos decir que temos algunha... A ver... Temos... Temos algún resello de Felipe II do 1566-1597. Temos
perdoade que me acaba de chegar, no, e que non me deu tempo a... temos un real blanco de Alfonso V, que ese sería do século XV, e unha blanca de rombo de Enrique IV do 1471. Pero bueno, quero decir, son estas monedas que axudan a saber que a partir desta data en adiante podería ser, pero non quere decir que o uso, bueno, xa sabedes, non? Que poderían entrar aquí moito despois do seu momento de acuñación. E bueno, e supoño que, bueno, a ver, a información vai en aumento e vai medrando en función dos resultados que vamos obtendo. Todavía é un proceso de estudio que, o sea, se sigue traballando, ainda non se rematou, e que cando se compilen toda esta información, que vai a ir eso nesa base de datos, que é moi importante, porque vai a xuntar información de moitos ámbitos e nos vai a permitir, pois eso, facer mapas de distribución das pezas máis antiguas. Donde aparecen os fragmentos de tales datas? Pois aparecerán representadas, aparecerán... nos axudarán a reconstruir dunha forma mellor o que foi a vida no convento de Santa Clara. E... As laudas? Sí, as laudas están ahora mismo... Claro, mira, as laudas, o principio da... Eso tiña pensado contalo, pero eso, xa vos digo, que fun tan rápido que... Nun primeiro momento non sabíamos se estaban na súa disposición orixinal. Pero, claro, a súa orientación xa non era moi... E non indicaba que estuvesen colocadas... originariamente, porque como podedes ver aquí todas están colocadas de norte a sur, mentras que os enterramentos están situados, aquí estarían as laudas en esta disposición, pero os enterramentos están situados de ca cabeza cara ao oeste e os pés cara ao oeste. Co cual, esas laudas foron recolocadas en algún momento de remodelación do convento, foron repostas, foron reutilizadas, como bichedes, como podedes ver aquí, se está levantando unha que foi cegada, e ten, de feito, ten as marcas de unha radial, foi perforada para instalar unha rejilla de drenaje de unha das canles, e eso, e logo foi, se lles aplicou cemento todo redor e foron colocadas, se supón que nunha destas remodelacións do convento, así que non, a súa distribución original non a conocemos, non sabemos como cal era. E algunha cousa máis. Bueno, aquí vedes, por exemplo, no refectorio vello, este é o enlousado, e o estado de conservación das pedras, a verdade que non é moi bo. Non, se podedes ver, está moi descomposta a pedra, e non sabemos, posiblemente sería, aparte de polo uso, aos impactos, as vibraciones que se producirían sobre él, tamén podría ser porque este espacio foi ocupado por animais en un determinado momento, co cual cas feces destos animales pois se produxo esa meteorización do granito, axudado, pois, eso, con humedades, filtraciones, e... Entonces, moitas non puderon ser recuperadas o 100%, pero sí se guardaron en xunto cas outras pezas, todas nun xeito organizado, pois, en bolsas e tamén numeradas, ca súa disposición orixinal. E...
Non sei, algo máis? Alguna curiosidade? E que non me quero meter tampouco en temas específicos de materiales, porque há moitas charlas específicas e vos contarán pois datos moito máis detallados sobre todo isto. Non sei se vades a vir as visitas do fin de semana, pero eso, as laudas e as pedras aquí do corredor, eu creo que as vades a poder ver, porque o circuito pasa por aí, me parece que vai a pasar por ali, que están nunha das salas, que están aí no, ao lado do claustro, e, bueno, vades a poder ver un pouco todos estos lugares. Hai moitos recheos. Pero bueno, hai moitos recheos, pero bueno, creo que son unha pregunta que te pode responder mellor o director da excavación e os técnicos arqueólogos, porque son eles os que saben máis do tema. Non vai a ser que eu meta a pata e te diga algo que non... Pero si, hai moito, moito recheo, si. De feito, unha das excavaciones, dun dos sondeos que fixemos, aquí, este é a sala do refectorio e aquí é onde aparecen as pinturas murales, parte delas, e o nivel do chan na cara exterior está sobre esta altura. Cando procedimos á excavación de un dos sondeos, eliminamos esta capa, esta ven sendo a parede exterior do refectorio, onde están as pinturas murales, pois é a parede exterior. E cando eliminamos toda esta capa de sustrato, un día dos que tivemos sorte, non choveu moito este verán, pero un dos días que choveu, empezáramos a ver que se generaban filtraciones, co cual vimos tamén que estos eran recheos tamén que servían de drenaxe para estas zonas. E vimos filtraciones dentro da sala, co cual tuvemos que proceder a un tapado provisional, conter esas acumulaciones de agua. Hubo así un movimiento moi dinámico en canto a... Xurdían problemas por todos lados. Así como salían unhas cousas e te sentías... pois eso... orgulloso, feliz do que iba aparecendo, en outros momentos te entraba esta presión de decir, mi madriño, que nos ven encima ahora aquí con estas filtraciones. E bueno, pois eso, que foi un traballo moi reconfortante, que o diálogo e a colaboración, a armonía que hubo entre directores, técnicos, institucións, foi estupenda e é de valorar. Que eu creo que cabe reseñar que, bueno, que en Pontevedra tedes unhas institucións moi activas e que colaboran co... E nada, non sei ni que hora é agora.